Presentadores por un día ou máis. Non me disgustaría ser un presentador, mas teño que baraxar distintas posibles opcións que poida ter na vida. O alumnado de cuarto da ESO do Instituto Perdouro de Burela participaba hoxe na realización dun informativo de televisión, o Tico Diario. Actividade moi popular entre os escolares da provincia que se inclúen nas visitas didácticas ao Servizo de Audiovisuais da Deputación. Ola a todos e todas, pois veredes, Lugo brillará con luz propia na gala dos premios Goya. Sí, me parece una buena experiencia, aunque sí estaba moi nerviosa, pero bien. Hoxe inauguraban a 8ª tempada cun percorrido previo ás instalacións do Centro de Produción Audiovisual. Os controis de realizaciones son os platós, redacción, arquivo, as salas de cámaras e edición, e fixérono moi atentos ás explicacións dos profesionais que os acompañaron. Os tipos de cámaras que hai, os tipos de micrófonos, a iluminación, como ven os reporteiros os textos, o tipo de edición de vídeo, o tipo de edición de sonido. A min gustaríame traballar no sonido, xa que para min é moi importante nunha noticia, o sea, se non tes sonido, non tes noticia. Podes ter noticia con sonido e sen vídeo, xa que pode ser por radio. Como eles, máis de 9.000 estudantes participaron o ano pasado nestas visitas, acompañados do profesorado. Temos un blog donde os nosos alumnos son os propios reporteiros de todas as actividades que se están a realizar no centro ou as saídas educativas como a de hoxa que están cubrindo e redactando unha crónica, facemos as fotos. Os centros que, como o Instituto Burelán, queiran visitarnos, poden solicitalo no Centro de Formación Audiovisual. Aquí esperamos vos.